A música estivo presente sempre na vida en calquera dos ámbitos, non? No laboral, pois un deles, no do traballo, e de calquer maneira que os homes ou as mulleres estiveran vinculadas ao mar, cantaban nos seus oficios, e entón iso estaba aí. Pero logo, aparte, o mar é inspiración, o mar é poesía, escribiuse sobre o mar desde que se empezou a escribir no noso idioma e desde que se empezou a cantar. Eu vou falar da vida de unhas cantas señoras as que tiven o placer de coñecer, ben persoalmente, ben a través de arquivos, que estaban vinculadas de unha ou outra maneira co mar, ou ben porque vivían cerca do mar, ou ben porque traballaban nel, e que cantaban. Son coplas que elas cantaban durante a súa vida. Penso que agora a cuestión traballo, vida privada, o mellor está como máis compartimentada e probablemente antes todo estaba moito máis unido, pero bueno, desde a rolos a cantos máis modernos, mesmo cousas que aprendían o mellor pola radio, porque estamos a falar de señoras que naceron a principios de siglo, pero que o mellor pois cantaban pois nos anos 50. Hai todo un acervo amplísimo de tipos de cantos que se cantaban vinculados ao mar por proximidade ou por vida, vaya. Para min é unha honra poder estar aquí falando destas mulleres que me deran a oportunidade de vir contar un anaquiño das súas vidas e cantar. Son xornadas necesarias, que todo o que sexa pois poñer en valor o patrimonio natural, que desgraciadamente non está ben tratado ou cada vez se maltrata máis. Poñer en valor todo o patrimonio inmaterial alrededor desta natureza é básico, vaya. Me pareceme superinteresante que haxa moitos enfoques, moitas perspectivas diferentes, porque tamén nos dá conta da diversidade de xente, de vivencias que hai alrededor do mar. Eu, por exemplo, nacín ao lado do mar e tampouco nunca estiven conectada con el, pois a nivel de que na miña familia, por exemplo, pois nunca se traballou no mar. E o mellor a miña vivencia foi distinta, pero, é dicir, igualmente aporta unha parte da nosa cultura, que é fundamental, porque perfila absolutamente todo o noso país e ten moito que ver coa nosa forma de ser, coa nosa idiosincrasia.